Bueno, hoxe comeza aquí xa a recollida da uva para este ano, non sei que expectativas hai nesta ocasión de produción, bueno, xa vemos que vai algo adiantada, que é o que esperades? Bueno, é unha colleta complicada, vale, debido ás condicións climáticas que tuvemos desde todo o ano, non só agora no verán, non? Hubo moi pouquiñas precipitacións, entón, bueno, a planta está sufrindo un estrés hídrico, xa unha necesidade de auga importante. Isto xunto que as insolacións, o calor que hubo no verán foron extremas, sobre todo para a variedade que se está vendimiando hoxe, que é a Godello. Entón, fixo unha merma da produción, o sea, nós temos unha merma de produción, hai que dicirlo así. Entón, claro, a ver unha merma de produción, a planta, pois, o que fai é acelerar a maduración dos ácidos que quedan en dita planta, non? Entón, por eso se adiantou. Está adiantada con respecto á colleita anterior, vale? Non é por outro motivo. Despois, en cuanto á calidade, eu penso que este ano, por as condicións climáticas, tamén vai beneficiar un pouco máis as variedades tintas que as brancas. Sigo incidindo que é por tema de temperaturas e de estrés hídrico. Normalmente nas blancas o que buscamos é que teñan un poquinho máis de acidez, cousa que ao mellor este ano pois, estamos un poquinho limitados nese parámetro, non? Pero bueno, dentro do que cabe, nós estamos facendo controles de maduración diariamente, por eso que as parcelas que xa teñan un punto óptimo de maduración vayanse vendimiando. Crees un pouco que vos chegará todo o que podades recoller para a produción de viño que fagades a posteriori? Non nos chega. Hoxe para a demanda de viño que actualmente temos na adega non nos chega, pero bueno, os nosos clientes se saben que isto é así, porque toda a cosecha é toda propia, entonces saben que, bueno, que dun ano a outro pode sempre haber variacións na cantidade de uva a elaborar. Entón, bueno, supoño que igual habrá que mercar igual fora, non sei como está o mellor. Non sei se para facer mezcla ou quedades co... Non, nin mezcla. Solo o voso. Solo o noso. Credes un pouco que poda repercutir tamén despois no final no precio das botellas que... Naturalmente, bueno, é que realmente o do precio xe é algo complicado, porque primeiro xa todo o que consumimos na bodega, que é externo a nós, como poden ser botellas, corchos, cápsulas, etiquetas, caixas, eso continuamente está subindo. O gasoil, a luz, o sea, son cousas que están continuamente subindo. Por exemplo, se tes unha merma de produción, hai que tamén ver a calidade que ao final sacas, pois, dependendo deso, pois tamén vaise ver modificado o seu precio, non cabe dúda. Ao final, isto ten que ser rentable, o sea, isto ten que ser un negocio rentable, non é outra cousa. Entón, se non lle ten rentabilidade, pois non sirve de nada o traballo. Problemas aquí, por exemplo, igual de man de obra para facer a vendima, que, bueno, nalgúnas denominacións de orixe sempre dicen que, bueno, é complicado encontrar xente que veña aquí. E aquí tamén nos pásanos parecido, non? É difícil, sabendo que hai un montón de xente no paro, que temos un montón de xente no paro, resulta que cando vas buscar xente para traballar, pois é difícil encontrar. E iso, bueno, a xente que temos é de aquí da zona do Val, non? Pero é moi difícil encontrar. Tens que facer moitas chamadas, tens que contactar con moita xente para bueno, intentar ter un grupo de xente axeitado ao que poides elaborar, non? Pero vímonos un poquinho complicados para atopar xente, sí.